España perde o estatus de libre de sarampión tras un aumento de casos. A Organización Mundial da Saúde alerta do risco para nenos e pide reforzar a vacinación. España acaba de perder o estatus de país libre de sarampión. A OMS alerta da volta da transmisión endémica do virus, que é altamente contaxioso e perigoso, especialmente para nenos. Na rúa a xente opina sobre a vacinación. Hai quen chega á conclusión de que as coberturas vacinales non se están dando como se debería. Confiouse, se dicenlle que esa enfermedade xa non está máis, pois deixou, non se preocupou por ela. Pues no sé, una moda nueva que hay que la gente no se fía. Yo, por ejemplo, nosotros tenemos todas, a la gripe y todas. Nosotros siempre que hay una vacuna, pues solemos ponérnosla. Yo me las he puesto todas, sí, todas. Yo no sufro de nada. Antes una reumita que me dio, pero decir, o sea, hasta todas las vacunas que me dicen esta, yo voy y me la coloco. A maioría coinciden que é fundamental vacinarse para evitar que o virus se estenda. Pois sí, xa está aparecendo, debería volver, claro. Claro, por supuesto, es un beneficio para uno. Pues sí, aparte es un riesgo para la... A ver, las que lo tenemos no, pero en los niños y todo, yo qué sé, no sé, lo normal será vacunarse, ¿no? Vamos para atrás en vez de para adelante. Con todo, o Ministerio de Sanidade pide aumentar a sensibilización e reforzar a vacinación, especialmente na segunda dose da vacina triple vírica. Unha prevención que, como demostran os expertos, pode salvar vidas. Mentres tanto, a OMS destaca que o descenso nas taxas de vacinación tamén se está a notar en outros países, como Reino Unido e Italia. España por agora segue sendo un dos países con mellores coberturas vacinais, pero o risco continúa se non se alcanza o 95% en todas as zonas.